venres farase a cata e o viernes pola noite farase unha gala de entrega dos premios da cata. Despois o sábado, pois a apertura, a inauguración está prevista para 1 da tarde. Esperamos contar coas autoridades todas as posibles, as invitacións están mandadas, faltanos a confirmación de algunhas autoridades. Despois, o horario da feira é de 12:30 a 2:30 por a mediodía, tanto sábado como domingo, e despois de 7:30 a 11. Durante os horarios da apertura, aparte de estar abertas as casetas ao público para tomar viños, para probar os viños, hai un programa de 5 catas especializadas que consisten en maridar produtos, en algún caso produtos de aquí, da zona, con viños. Hai unha cata de queixos maridada con viños, despois de un local de aquí, do Baixo Cinco, que fai unha proposta que se fixo aberta a todos os locales de Valdeorras, e que se apuntou solamente un local, e que vai a facer unha cata maridada tamén cos muchos dese local, aparte de outra cata de iniciación, valga a redundancia, iniciación a cata. Aparte deso, pois habrá toda a feira, estará durante o tempo da apertura, estará amenizada por charangas para que haxa un ambiente festivo, e o sábado a noite habrá unha actuación dun grupo local de aquí, que son os Eñigos, que tamén complementará o que todas as actividades da feira. Aparte disso, temos confirmado o tema da apertura durante a feira. O artista Ordecaos, que é o nome artístico do... Ten